Hola Carmen, Hola, Xan. que tal? Moi ben, e tú? Bueno, ben, moi ben. Que facemos aquí, Carmen? A Bueno, ver, pois trouxente a horta para falar do meu novo traballo discográfico, Cantos de Terra e Sal, que debería sair en breve. Bueno, temos aí preparada unha pequena sorpresa xa entre esta semana e a semana que ven, que quero que a xente estea atenta. ¿y cal é a sorpresa que estás preparando? Pois mira, este traballo empezamos a gravalo xa antes de toda esta situación actual, non, de crisis de saúde. Non puido ser estreado como merecía e como, bueno, pois por todo o traballo que aporta a xente, tamén a persoa que fixo o videoclip, penso que merecía unha atención particular. E entón a semana que ven imos presentar o videoclip no Concello de Cangas, na sala de plenos, no salón de plenos, ás 8 da tarde, os xoves 24, os xoves da semana que ven. Pero, se alguén non pode vir, xa podemos empezar a descargar das plataformas habituais, digitais, o tema en audio. Mira, ¿y en qué consiste este nuevo traballo de Cantos de Terra e Sal? Bueno, eu penso que buscamos un título que dixera xa bastante, non? Entón son cantos galegos, ou polo menos que se interpretaron durante décadas en Galicia, cantos tradicionais, tanto do interior como da costa, cantos de terra e de sal, non? Bueno, pois son versións bastante particulares. Un disco heterodoxo, non facemos, non somos músicos de música tradicional, polo menos non todos os que estamos no disco, pero eu quixen homenaxear a cultura das miñas raíces, a miña memoria cultural tamén, a miña memoria musical, non? De cando eu escoitaba a miña avoa alá no Coutomisto cantar estes romances, con esas historias tan apaixonantes. Levaba anos realmente querendo facer este disco. Y por eso me traes aquí a este espacio así tan natural, acompañados de esta colcha da tua boa. Por que todo iso? Como todo iso tamén axúdate a construir o teu discurso? Si, a colcha é un elemento simbólico moi importante, non? Esta é unha colcha, non era só da miña bisaboa, sino que a fixo ela. Entón, para min aquí están as maus das mulleres da familia, das mulleres do Coutomisto, das mulleres galegas, por extensión do pobo en xeral, do pobo galego, e a súa arte, porque isto é arte tamén, non? E non sempre se valora o que é tradicional. É difícil encontrar unha colcha destas nunha casa, entre comiñas, moderna. Sin embargo, penso que pois hai que volver a valoralo, a recuperalo. Para min, musicalmente, unha maneira de honrar esa memoria é aportando algo diferente. Quero dicir que admiro moitísimo os grupos que o fan dunha maneira ortodoxa, pero a miña linguaxe é distinta, entón penso que é unha forma de manter a tradición viva tamén, aínda que sexa de forma distinta, diferente. Como tes pensado a producción, a venda, en fin, contanos un pouco. Si, a ver, o primeiro paso xa o estamos dando, que é un micromecenazgo, un mecenazgo directo, en conta bancaria. Por que facemos isto? A parte das razóns obvias de que somos unha produtora moi pequeniña, son tempos difíciles, como sabemos, non? Con menos concertos este ano por culpa da pandemia e demais, que é co que normalmente sufragamos os nosos proxectos en estudio e produción. Tuvemos a experiencia boa do micromecenazgo de Herdeiras, o meu traballo anterior, o libro CD de Memoria, Muller e Identidade, non? Sorprendeume a fortísima rede que construiu Herdeiras, o sea, que se estableceu un contacto moi persoal cos participantes e cas participantes nese, bueno, cos mecenas, non? En definitiva.
Gustaríame que eso sucedese con este disco tamén, que a xente non aporte simplemente diñeiro, sino que se sinta partícipe, que se sinta unha parte fundamental, imprescindible para que saia este traballo, como así é realmente, non? Porque sin eles e sin elas non sairía. Está funcionando, está pouquinho a pouco, cada día sumas algunha persoa máis, e por as palabras que me din, é que me dan moitísimo. Non só me fan posible a parte económica, sino que me dan moitísimo. Outras persoas que te dan moitísimo son os músicos, as intérpretes e os intérpretes cos que contas para este traballo. Sí. Aí hai, bueno, moitas decisións artísticas tomadas previamente, estéticas, como che comentaba, non é un disco de música tradicional ortodoxo, sino que querendo darlle unha sonoridade diferente, pois pensamos que a parte central debería ser un cuarteto entre comiñas jazzístico, ¿sí? Co contrabaixo, a batería, o piano e a voz. Pero temos tamén percusión tradicional, temos tamén níquel arpa, temos gaita, entón, violonchelo, e todos estes instrumentos interpretados por grandísimos músicos con moitísima experiencia, pois como Margarida Mariño no violonchelo, Carmen Gallego coa níquel arpa, o gaiteiro Marco Foxo, temos o contrabaixo de Javier Rabanal, despois na batería temos a Noli Torres e a Miguel Paz, que ademais Miguel tamén interpreta a percusión tradicional, e tamén temos outra percusionista tradicional en outros temas, que é Lola Fernández, que fai tamén as segundas voces. Nos estamos esquecendo do pianista. Bueno, eso é xa sempre. A ver, Carmen, por favor. Bueno, é que para min é tan imposible facer un proxecto sin il que xa ni non menciono, pobre. Pero bueno, a xente que coñeza a nosa música sabe que Maurizio Polsinelli é un dos pés fundamentais de todo o que facemos musicalmente. Mira, Carmen, para rematar, como a xente pode achegarse a colaborar no micromecenazgo, e cales serían as datas máis ou menos para cumprir un pouco todo este proxecto? Sí. O micromecenazgo xa está aberto, entón preferentemente se escriben o correo dousnafronteira@gmail.com, pero tamén estou atendendo solicitudes nos meus perfis de Instagram e de Facebook, en Carmen Penín ou Dous na Fronteira, tamén na páxina de Dous na Fronteira. As datas, de momento vai estar aberto como mínimo ata a primeira semana de novembro, porque o disco sairá xusto, calculamos, a mediados de novembro. Como sabes, as producións teñen gastos escalonados, primeiro pagas o estudio, que si masterización, fabricación, gráfica, etc. Co cal, según vai entrando o diñeiro en conta, pois imos dispoñendo del para estes gastos. Que é o que van a recibir as persoas que colaboren no micromecenazgo? Ben, as persoas que colaboren no micromecenazgo recibirán o disco a un prezo moi inferior ao que vai sair despois na tenda. Mesmo se, bueno, hai varias persoas xa que solicitaron ter varios exemplares, entón o prezo aínda é máis reducido, obviamente, non? Como agradecimento ao seu apoio. Moi ben. Nada, quédanos só que veñades o 24, a semana que ven, xoves, ás 8 da tarde a Cangas. Se non podedes vir, de todas maneiras, poderedes ver a partir desa data o videoclip en YouTube. Faremos algún temiña en directo os xoves, e podedes xa dende agora mesmo descargar o audio do tema, o single. Buscades nas redes Cantos de Terra e Sal ou Carmen Penín e xa vos aparece. Espero vos, Moi ben. Merci, Xan.